Agora sí que sí. Disculpen as molestias os presentes. Procedemos, polo tanto, a iniciar sesión da convocatoria do pleno extraordinario do día 10 de novembro de 2025, ás 10:30 da mañá, no Salón de Plenos, co único punto do día, que era a renuncia á obra do acondicionamento do Parque do Areal, incluída no POS do ano 2022. Informe, secretario. A Comisión de Urbanismo, Obras e Servizos en sesión extraordinaria celebrado o día 15 de outubro de 2025 no punto de orde do día referente á proposta da Alcaldía de renuncia da obra acondicionamento do Parque do Areal incluída no POS Plus 2022 ditaminou favorablemente con 3 votos a favor dos representantes do Partido Popular, 3 votos en contra dos representantes do PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, ningunha abstención e voto de calidade da Presidencia a aprobación da seguinte proposta. Visto o acordo do Pleno da Corporación en sesión realizada o 9 de febreiro de 2022, polo que se acorda participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 2022, da Deputación Provincial da Coruña, na que se inclúe a obra acondicionamento do Parque do Areal, segundo proxecto redactado polo enxeñeiro de Camiños Antonio J. Durán Maciñeira, con un orzamento de 35.958,61 euros e 7.551,31 euros de IBE, o que importa un total de 43.509,92 euros, segundo informe técnico municipal incorporado ao expediente, requiríanse as autorizacións sectoriais preceptivas do Servicio de Patrimonio Cultural, Administrador de Infraestructuras Ferroviarias ADIF, do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana e Demarcación de Costas do Estado de Galicia. Vista a comunicación da Deputación Provincial da Coruña con registro de entrada 2022-848 de data 8 de abril, na que se traslada ao Concello de Cabanas deficiencias no proxecto presentado, procedendo a emenda do mesmo nas condicións establecidas en dita comunicación, visto que o Pleno en data 25 de maio do 22 acordou aprobar a modificación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, visto que por resolución da Alcaldía 792/2022 de data 30 de maio procedeuse á aprobación do proxecto revisado, acondicionamento do Parque do Areal, redactado polo enxeñeiro de Camiños, Cales e Portos Antonio Durán Maciñeira, así como dar conta de dito acordo da Deputación Provincial da Coruña, vista a comunicación da Deputación Provincial da Coruña con registro de entrada 2337 de 20 de outubro de 2023, no que se informa da necesidade de que o Concello de Cabanas proceda a solicitud dunha prórroga do prazo de adxudicación e execución do investimento acondicionamento do Parque do Areal, incluído no POS Plus 2022, achega 21, Plan Único de Concellos da Deputación Provincial da Coruña, así como a solicitude remitida á Deputación en data 16 de novembro do 23 para prorrogar o prazo para a adxudicación e execución do proxecto acondicionamento do Parque do Areal ata o 30 de novembro de 2024, motivado por estar pendente de recibir as autorizacións sectoriais preceptivas para a execución de dito investimento, visto as autorizacións recibidas do Servizo de Patrimonio Cultural e Demarcación de Costas do Estado de Galicia, subidas á plataforma Subtel en datas 16 e 18 de outubro do 23 respectivamente, visto que con data 13 de novembro do 24 solicítase á Deputación Provincial da Coruña nova prórroga para a adxudicación e execución do proxecto acondicionamento do Parque do Areal ata 30 de novembro de 2025, por atoparse este proxecto pendente de autorizacións sectoriais preceptivas, en concreto de ADIF, vista a imposibilidade de adxudicar a execución do investimento incluído no POS Plus antes do 30 de novembro de 2025 polos motivos expostos anteriormente e visto que a Deputación Provincial da Coruña dá a posibilidade de renunciar á obra incluída dentro do POS Plus 2022 procedendo á súa inclusión no POS Plus 2026, á vista do anteriormente exposto, propoño o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, renunciar á execución da actuación a acondicionamento do Parque do Areal incluída no POS Plus 2022 ante a imposibilidade da súa adxudicación e execución antes do 30 de novembro do 2025. Segundo, solicitar á Deputación Provincial da Coruña o reinvestimento da cantidade concedida no POS Plus 2022 que ascende a 43.509,92 euros no POS Plus 2026. Terceiro, dar traslado do presente acordo á Deputación Provincial da Coruña. Ben, moitas gracias. Como xa saben, porque este xa foi un punto tratado no pleno de setembro deste mesmo ano, e xa os feitos están nomeadamente expostos nesta intervención. Esta foi unha obra que xa naceu no ano 2022, polo que sexa non naceu ben, xa porque houbo que modificar as autorizacións, houbo a guerra de Ucrania coas modificacións dos prezos, pasaron os meses, despois as autorizacións caducaban, logo o proxecto todavía continuaba a estar incompleto, e polo tanto o que hoxe traemos aquí é simplemente non perder estes cartos, senón renunciar a este proxecto para poder volver
a recibir os cartos en xaneiro deste ano e volver a facer o proxecto novo, como xa saben que o temos listo. Bueno, listo non, porque había algunha modificación nos xogos infantís do Parque do Areal que estaban pendentes e algunha cuestión máis. Pero vostedes mismamente xa viron o novo proxecto para o mesmo parque, cos precios actualizados, atendendo as requerimentos que nos fixeran as autorizacións da DIF e costas, a demarcación de costas, e polo tanto hoxe temos que votar, bueno, para min máis que doado de decir, pero xa o trouxemos no pleno de setembro e hoxe estamos aquí, pois, novamente. Repito, a Deputación de Coruña indicounos que o 15 de setembro é a data máxima que temos para enviar o acordo plenario da renuncia deste proxecto para que nos inclúan o diñeiro en xaneiro de 2026 na seguinte convocatoria do POS. En caso de non facelo antes do 15 de novembro, estes cartos deste POS serán perdidos e irrecuperables. En caso de votar a favor ou sair adiante esta proposta, os cartos deste proxecto serán totalmente reinvestidos en xaneiro do 2026. Non teño moito máis que explicar que enda de intervención, señora Rodríguez. Moitas grazas e bo día a todas e a todos. Hoxe estamos neste pleno extraordinario, pois gracias á incompetencia deste goberno. Hoxe ven a pleno, como único punto do día, a renuncia da obra de acondicionamento do Parque do Areal, unha obra xa necesaria no 2022 e urxente no 2025 e non foron quen de levala a cabo. Esta é unha obra subvencionada polo Plan de Obras e Servicios da Deputación da Coruña, o POS. E gracias a isto, hai a oportunidade de renunciar á obra por esgotamento de prórrogas e incluíla de novo para o ano 2026. Pero esta non é a primeira subvención a que teñen que renunciar do POS, da Deputación. Aí temos o saneamento da Veiga Batán, que hai uns días anunciaron a bombo e platillo como un gran esforzo do Concello de Cabanas para estas dotacións, unha obra moi esperada. Unha obra que no 2023 quedou encamiñada e non foron quen de sacar a licitación ata hai 2 días. E volvo a decir, a Deputación da Coruña dá oportunidade sempre, despois do esgotamento de prórrogas, de volver a incluílas no seguinte POS. Isto non pasaría se fora unha subvención da Xunta de Galicia, e vostedes ben o saben, cando non se cumplen os requisitos, como pode ser o prazo de execución, por moi concedida que estivera a subvención, a Xunta de Galicia se non se fai cargo do importe e ten que asumilo o Concello. Quero recordar a obra de cubrición e mellora do pabillón municipal de Lavandeira, unha obra que todos coñecemos perfectamente. Vemos que pasaron 2 anos solicitando prórrogas, e aquí estamos nesta. Desde o PSDG-PSOE de Cabanas, por responsabilidade política, nos vamos a abster neste punto e facilitar así a inclusión da obra no seguinte POS. Moitas grazas. Señor Valer. Ben, moitas grazas e bo día a todas e todos. O punto que traemos a este pleno, pois como ben dicía vostede, pois xa é coñecido. Apareceu na orde do día do pleno de setembro sin ter coñecemento de nada. A única diferencia desta vez é que, polo menos, tivemos unha comisión previa, non, para poder coñecer o alcance do asunto a tratar, que non é outro que, por certo, renunciar a un investimento conseguido no mandato anterior para mellorar o parque infantil do Areal, tanto nos xogos como pois, en asuntos claves como son a iluminación. É dicir, resumindo, vostede pretende agora colectivizar no pleno a súa incapacidade para xestionar unha subvención xa conseguida e tapala cunha nova proposta que empeora a original. Vota máis de 2 anos sen facer absolutamente nada, levando ao extremo os prazos das subvencións, para despois vir aquí cunha nova proposta descafeinada e que non atende as necesidades nin do parque nin das usuarias do mesmo, que, como non votan, pois parece que non son relevantes neste concello. O abandono ao que vostedes condenaron o Parque do Areal e que é extensible, por certo, ao resto de parques infantís, como pode ser, por exemplo, o Parque das Modias, tradúcese en que a día de hoxe pois non haxa un só xogo que se poida usar en condicións de seguridade nese parque. E non será porque non será advertida.
porque creo que pleno tras pleno fomos moi claras aquí dicindo as necesidades que ten ese parque. E ese é o seu legado. Nós, a diferencia do que fan outros grupos, non o imos permitir, porque nós estamos cansas de que a súa pasividade e a do seu goberno condene as veciñas e vecinos de Cabanas a sufrir as consecuencias dun goberno que non amosa nin ansias de traballar, nin capacidade para xestionar absolutamente nada. Grazas a vostedes, perdemos todas as oportunidades de ter un parque en condicións para os nosos pequenos, como xa perdemos a oportunidade de camiñar por unha avenida do Areal saneada e humanizada, ou como xa perdemos a oportunidade de disfrutar dunha nova cuberta no pabillón de la Bandeira sen ter que asumir o coste pola súa incapacidade. Nós imos votar en contra, nada máis. Señor Besardiña. Sí, bos días a todos e a todas. Bueno, gustaríame que quedara constancia de que, evidentemente, a obra que están propoñendo aquí están modificando ustedes pola súa conta, non contaron con ninguén en ningún momento, seguen sen contar con ninguén, evidentemente, porque decir que fan unha comisión, en esa comisión falamos de que hai que modificar ou hai que facer, bueno, pois miren, decir, modificar e facer, podense facer moitas cousas, pero onde se reflicten é no proxecto. E o proxecto tiña que estar dialogado previamente a esa comisión, non entregarse ao paquete completo con lazo como en plan agasallo que evidentemente recorta en xogos, que non é algo alleo ao seu goberno. Sabe perfectamente que aparte do que o Parque Infantil das Modias tamén lle solicitaron no Parque Infantil de Irís que mellorara os xogos, e a súa contestación foi: e onde están os nenos? Pois mire, vaya por Irís, demos unha volta e vai ver nenos, non se preocupe que os hai. Pero bueno, é o seu problema, evidentemente. Eu entendo que non é a política correcta, vostede está metido no seu despacho, parecenos estupendo que faga así, pero este Concello trabállase a pé de rúa. E vostede nin dentro do despacho, porque cos grupos políticos non fala tampouco en ningún despacho, nin cos veciños chega a acordar actuacións que respondan ás necesidades reais deste Concello. Esa é a nosa opinión en canto a proceder, evidentemente, de como se está aprobando isto, pois non podemos estar de acordo e o noso voto é en contra. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, pero señor Besardiña, é que xa non sabe por onde empezar con vostede. Vamos a ver. Quixo unha comisión para tratar o proxecto. O dixo no pleno de setembro. Extensible tamén ao BNG. Trouxemos o proxecto. É certo que trouxemos o proxecto feito, pero tamén é certo que o trouxemos con marxe de sobra para modificar. Falouse de incluir unha partida orzamentaria para máis xogos, de que había que reevaluar os puntos de luz. Esa foi unha das súas peticións, que os puntos de luz habría que reevalualos, que esos puntos no chan non lle valía e quería vostede algunha cousa máis. Estamos con tempo. Démoslle traslado destas peticións ao redactor do proxecto. Faga vostede estas valoracións e preséntenos un proxecto con estas modificacións, vamos decir, escritas por separado para poder valoradas correctamente. Se alguén houvese querido introducir algunha outra mellora neste proxecto, non tiña máis que decirlo na comisión que fixemos en outubro. Pero iso igualmente non está relacionado con votar agora en contra e arriscar a que o Concello perda os cartos desta subvención. Porque, insisto, aínda que non foran para isto, en xaneiro de 2026 volven a introducir estes cartos novamente a maiores dos que xa íamos recibir. O cal, que non me explico o motivo. Insisto, estamos máis que en tempo para falar do Parque do Areal e xa foi unha obra que xa falamos e que volveremos a falar na seguinte comisión para debatir as obras que irán no post de xaneiro de 2026. Co cal, a esa comisión xa traeremos novamente ese proxecto modificado coas cousas que nos dixeron nas comisións de outubro. En canto que decía o señor Varela, mire, nós non somos os que perdemos as oportunidades. Como vostede deben saber, este proxecto ven do anterior goberno, do ano 2022. Para que sexa introducido no post de 2022, máis ou menos o proxecto estaría feito de finais de 2021, seguramente, máis ou menos, quero pensar. Se vostedes fixeron un proxecto en 2021, as autorizacións non cumplían porque incluían cousas que non podía ser, que eso
pode pasar, pero pasoulles, de acordo? Hai que modificar o proxecto. En marzo entra a guerra de Ucrania cos considerables aumentos de precios. Cando tes o proxecto modificado, tens que volver a pedir autorizacións novamente. Te pos facilmente en outubro, setembro de 2022. Vostedes saben, porque estuveron no goberno, saben os plazos que hai aquí para manexar estes proxectos. E vostedes saben que prácticamente en decembro de 2022, co aumento de precios que houve nese ano, se consultan a algunha persoa que leve a algunha empresa de construcción, pouco máis se lles di que a obra xa é irrealizable porque os aumentos de precios eran dun 30% para arriba. Logo, ainda encima, houve tamén un semestre, o primeiro semestre de 2023. Co cal, vostedes tamén tiveron parte nesta letanía desta obra. Simplemente vamos decir pois, que veu mal por estas circunstancias, cadroulle mal, vostedes tiveron meses tamén para intentar sacala adiante con estas dificultades e nós tamén. E houve problemas, os problemas de precios, que fan o proxecto irrealizable e que non hai máis. Nós consultamos, evidentemente, este proxecto se pode sacar adiante ou non. Todo o mundo nos di, non, con estes precios non é posible sacalo adiante, aínda que teña xa as autorizacións, aínda que o proxecto este modificado para que cumpla os requisitos que a demarcación de costas e Adif solicitaban. Pero non é posible. Entón, pensamos que é mellor partir novamente de cero, facer un proxecto cos prexos actualizados, xa axustando as necesidades que falan a DIF e a demarcación de costas e sacalo adiante. Non se perde ningún euro. Cando di vostede que o investimento conseguiron ustedes por ser unha obra do POS, a ver, que o POS vai por criterios obxectivos a todos os concellos. A dúbida é que metemos no POS, pero o POS todos os anos xa sabemos que nos lo van dar a todos os concellos. Non hai que facer unha gran labor para que nos lo den. Prácticamente non con estar aquí sentado, evidentemente, compréndame vostede, pero todos os anos xa sabemos que nos van a dar o POS e todos os anos sabemos máis ou menos a cantidade, porque é repartida pola Deputación por criterios obxectivos todos os anos e se non metes un proxecto, metes outro, pero o que traballar para conseguir eses cartos non ten moito esforzo que se diga. O esforzo ten facer o proxecto para esas convocatorias, eso sí, pero que a Deputación nos dea os cartos polo POS, eso xa é por criterios obxectivos e repártese todos os anos de maneira, vamos dicir, puntual. En canto aos xogos, é o mesmo que lle dicía, neso reafírmome. En canto que decía a señora Rodríguez da terceira fase da Veiga Batán, o mesmo podo dicir eu, esa obra ven de longo, porque ustedes tamén a colleron de antes, entón a mesma película que me conta vostede a min ya podo contar eu, porque houbo tempo para sacar esta terceira fase. A min creo que me dicían que levábamos anos e anos con este proxecto a voltas, Augas de Galicia pois con algún requerimento de autorización, cando non era isto era un modificado proxecto, pero que é unha obra de longo. Xa é a terceira fase, de feito. O cal, o mesmo para un que o mesmo para outro. O importante é que saia adelante, o importante é o que podamos conseguir. De acordo? Coas mesmas tamén lle indico, xa que lle gusta falar tanto de subvencións, acaba de rematar outubro, aínda hai un par de subvencións pendentes de xustificar ata o 15 de novembro, pero que eu saiba, todas as subvencións van agora ben, xa han xustificado as do GAL, tanto os do ano pasado como os do deste, xa ha xustificado incluso as do ano pasado do pabillón de Lavandeira, xa ha xustificado obras todas, bueno, as do POS que están xa feitas ou as que se están a facer. Eu porque teño a folla das subvencións arriba, pero este ano temos casi récord de subvencións e están todas indo sin ningún problema. O cal, porque quere vostede facer algún fincapé nese sentido, é que se traballa moito para conseguir subvencións doutras das da Xunta, como vostede di, que esas son as que hai que pelear e que vamos con puntos e que temos que facer co resto de concellos, pois desas estánse conseguindo bastantes, como vostede poderá dar conta. Adiante, señor Rodríguez. Sí, alegramos moito de que se vayan conseguindo subvencións da Xunta así como churros. Sí, o sea que, bueno, todos sabemos por qué. En relación á obra da Veiga Batán, si é verdad que era unha obra heredada de outro goberno do PP, unha obra irrealizable. Cando nos chegamos, irrealizable. Houbo que modificar o proxecto
Así fixemos, se modificou o proxecto e están levando a cabo ahora vostedes. Están levando a cabo vostedes, pero cando nós salimos deste goberno, a obra estaba encaminhada xa. No 2023, estamos no 2025. O sea, agora parece como se fora unha obra nova, de repente. É unha obra que ten as súas cousas. E bueno, nada máis que decir de momento. Ni de momento, ni de nada. Nada máis que decir. Señor Vara. Sí, moitas grazas. Indo por puntos. Decía vostede que o señor Sardiña máis nós tiñamos moito interese en facer unha comisión. Pois evidentemente, porque as comisións hai que facelas. E as comisións son esos órganos nos que hai que tratar estes asuntos. Non pode vostede vir aquí a un pleno e pretender colarnos pola de atrás unha modificación dun proxecto que empeora o proxecto orixinal e pretender que aquí lle aprobemos todos sin pasar por unha comisión. A comisión hai que facela. Guste ou non, non é capricho de nin do señor Sardiña nin do señor Varela do BNG. E dito isto, tamén esa lección que nos pretende vostede saber falar aquí de prezos. Non sabemos o que é unha crise económica. Vivimos a pandemia e sorteamos a pandemia no goberno e tuvemos que dedicar moitos cartos que estaban dedicados a outras cousas, a comprar, entre outras cousas, mascarillas, que iso non se ve. Iso, non nos acordamos diso, non? Parece que xa pasaron moitos anos. E sí, o POS é unha subvención que é fácil conseguir, porque evidentemente, quen goberna na Deputación? Pois a parte de plans leva o BNG e que decidiu que os cartos da Deputación fosen aos concellos dunha maneira xusta, repartida, por seguindo os criterios de tamaño de concellos, de habitantes e de necesidades. Non como outras subvencións da Xunta que se entregan a dedo, como vostede sabe moi ben. O que é difícil non é conseguir as subvencións do POS, o que é difícil é perdelas. O que é difícil é ter que renunciar a elas por ser incapaz, como é vostede, de xestionar unha subvención. Non nos veña aquí con prazos. Vostede leva 2 anos e medio sen facer absolutamente nada e agora pretende que aquí o Pleno faga de paracaídas e lle salve a casa. Nós non imos a facer. E se o PSOE quere facerlo, quere votarlle a favor ou quere absterse por esa responsabilidade, non sei que responsabilidade é esa, sinceramente, porque é votarlle a favor. Absterse neste punto é votarlle a favor, porque non se confunda, nin queira facer barba a veciñanza. Se se perden esos cartos, é única, exclusivamente pola súa responsabilidade e a do seu goberno. Señor Pésar. Sí. Bueno, pois menos mal que fixemos comisión e menos mal que estamos informados de cara ao pleno para explicarlle por que temos que votar en contra. Eu non sei que máis lle teño que explicar. Vostede di que non entende, é facilmente entendible. Nunha comisión falan esas cousas, explícanse, maniféstase que estás de desacordo, o goberno tiña deberes que facer, que era cambiar o proxecto, e traelo cambiado para aquí, pero non, na comisión o único que fixo foi aprobar o proxecto que nos presentou na comisión. Iso foi o que fixo. Dictame favorable. Para que? Para solicitar non sei que. Bueno, mire, é dicir, para solicitar a prórroga non sei canto. Perdoe, os deberes teñen que estar feitos. Non pode estarnos pedindo unha prórroga cando non ten o proxecto xa definitivo. É un problema seu. E creo que non o entende aínda. Vostede non é responsable de nada, evidentemente, entendémolo así, porque vostede é irresponsable, as cousas pérdense por arte de Birloque e non estamos en absoluto de acordo con esa apreciación súa. O Pleno non ten a súa responsabilidade. Pleno non ten a súa responsabilidade con esta proposta. É dicir, vamos a ver, non nos podes estar pedindo que sexamos favorables a que se modifiquen os proxectos por detrás. Non pode ser así, de ninguna das maneiras. Se o trouxo en setembro, e xa yo expliquei correspondentemente na comisión, tuvo todo o mes de setembro, e parte de agosto tamén, non pasaba nada, porque falara cos grupos en parte de agosto, é dicir, para modificar o proxecto e xa leválo modificado a setembro. Que non lle deu tempo en setembro porque había moito traballo, porque agora tamén non hai, porque despois tamén hai, e despois tamén se inventan todas esas cousas que me parecen estupendas, pero xa sabemos o que hai. Evidentemente, vostede non fixo o seu traballo. É o que estamos votando aquí, que non estamos de acordo con que vostede non faga o seu traballo que lle corresponde como alcalde. Vostede está aquí simplemente como unha persoa que anda
Bueno, pois teño que facer agora solicitar esta prórroga porque non me deu tempo, porque os grupos da oposición son molestos, porque claro, pídeme unha cousa, eu teño feito a outra e agora a culpa é deles, porque van perder os cartos. Pero vamos a ver, que absurdo é este? En que absurdo quere meter a Cabanas? En discusións absolutamente peregrinas, absolutamente absurdas e propias do Castelo de Kafka, que é o seu libro de cabeceira todos os días. É dicir, déixese de enganar a todo o mundo, porque xa de enganos chamamos cheos, E déixese de argumentar cousas que non teñen nada que ver coa realidade. Expliquei sencillamente na primeira intervención. En esta, evidentemente, teño que explicarlle con moita máis claridade. Se non sabe o que fai, abandonar a alcaldía. Nada máis. Pois vaime disculpar vostede, pero sigo sin entendelo. Que quere que lle diga? Ao pleno de setembro levamos o que hoxe estamos levando aquí. E na comisión o único que levamos a dictaminar era esta decisión de renunciar a este post para volverlo a incluir no post de xaneiro. O proxecto non foi a dictaminar a comisión. O proxecto tratouse na comisión para falalo, para debatilo, para tomar as suxerencias que vostedes quixeran decir. E vostedes fixeron suxerencias nese proxecto que están xa en marcha. Agora, que me veña coa necesidade de que temos que ter o proxecto xa listo e falado antes de renunciar no pleno de setembro ou agora a esta obra para que nos volvan a meter os cartos en xaneiro, pois que quere que lle diga? Non lle vexo eu a necesidade. O proxecto está en marcha. Levouse a comisión. Está sendo cambiado. O proxecto, cando ten que estar negociado, falado e listo para presentar, é en xaneiro. O que ten que estar antes do 15 de novembro é a solicitude da renuncia a este post para a súa inclusión no post de 2026. Son tempos distintos. Non hai por que ter un proxecto antes da renuncia. Non é ningún requisito. O importante é que se faga falando o proxecto, na comisión, como se está facendo. Eso non yo discuto, pero non hai ningunha necesidade de que se presente así. E moito menos que argumentando ese tipo de cuestións, xunto co BNG, pois arrisquen os 35, 30 e pico mil euros que son deste proxecto. Non, vostede tamén, porque Perdeos vostede. é que non a ten. Se quere logo por alusións, facemos un seguinte turno, non teño problema, pero agora mesmo non tengo turno de palabra. En todo caso, aínda que foran contando hoxe o relato de que eu son moi malo, son moi nefasto e todo o que queiran, parece moi ben, pero non habería, de verdad que non me entra na cabeza a necesidade de que un voto en contra poñer en risco estes cartos que se perdan para Cabanas. O sea, incluso era mellor para vostedes, logo poderían venderse como salvadores do municipio, que é gracias a vostedes, polo cal non se perde os cartos. Pero ainda así, arriscan o carto. É verdade que non o entendo. E falaba vostede do post da deputación dos obxectivos. Sí, do post. Do post é obxectivo. As nominativas non, que as nominativas tamén as pido, Esas xa non son iguales. E a Xunta ten o Fondo de Cooperación Local, o base e o adicional. E o base tamén vai por criterios obxectivos. O cal tamén hai que distinguir. Outra cosa é o adicional, o Fondo de Cooperación Adicional. Aí xa outra cousa. Pero bueno, en todo caso, eu reafirmo no que dixo. Vostede, dende que se presentou este proxecto en xaneiro de 2022, todavía lle quedaba un ano e medio para sacar adiante ese proxecto. Vostede sabe das dificultades de sacar adiante ese proxecto nese ano e medio. Ben, pois vostede nese ano e medio non puido e eu no seguinte ano e medio tampouco. E chegamos ata hoxe, como que o importante é que saia adiante e que non se perdan os cartos. Decía a señora Rodríguez que coa Veiga Batán o proxecto que se atopou do PP era irrealizable e houve que modificar o proxecto. Fago un copia-pega das súas verbas, xa remito eu ao revés neste caso. Estamos ante a mesma situación. Vostedes viviron esa situación dun proxecto irrealizable cando estaban no goberno e eu me atopei a mesma situación viceversa. Eche a mesma situación exactamente igual. Por iso eu penso que nos entenden, porque saben perfectamente o que pasou, porque vostedes tamén o viviron. A mesma situación ao revés. Por iso non tengo tal. Por alusións non sei se quere dicir algo. Sí, adiante. Sí, pero 2 anos e medio esperando por unha autorización, a mí me parece un pouco exagerado. 2 anos e medio, cun proxecto xa modificado e realizable.
Agora que a vostedes se lles ocorreu que non lles gustaba, o modificaran ao seu gusto e tuveron que volver a pedir autorizacións. Pero se o proxecto tal como estaba, que era realizable, 2 anos e medio non tarda a DIF en dar unha autorización. Non tarda. Si tarda, porque vostedes lle diron unha volta ao gusto de vostedes. Nada máis. Bueno, adiante, señor Vale. Sí, por alusións. Eu penso que o traxe de alcalde quedalle grande. Quere aquí socializar as perdas e isto non é así. Xa se lle dixo, se se perden esos cartos é única, exclusivamente pola súa incapacidade. Leva 2 anos e medio sen facer absolutamente nada e estende todos os prazos hasta o máximo e agora nos pretende aquí que o pleno veña de Salvador. Si outros lle queren salvar a casa, que llo fagan. Nos non imos entrar niso. Perden os cartos pola súa incapacidade única exclusivamente. Señor Besardín. Mire, chantaxes non. Chantaxes non. É moi claro. Se lle gusta chantaxear, porque é o seu estilo, aguante coas súas responsabilidades. Nós non somos responsables de que vostedes xa teñan feito un proxecto, que foi o que lle reclamamos en setembro, que parece ser que o tiñan, e efectivamente claro que o tiñan, pero feito ao seu gusto. Cando compartiu nunha comisión e ni siquiera dictaminamos o cambio do proxecto, dictaminamos que hai que pedir a prórroga. Ustedes ya vieron el proxecto e vamos para adelante e a ver se hacemos non sei que. Onde vemos todo o que dixo vostede? Onde o vemos? En ningún lado. Por lo tanto, a súa palabra vale tanto como o peso dun grau de area. Igual, exactamente o mesmo. E o que nos está poñendo diante para decidir é que creamos en vostede. E realmente non creemos en vostede. Nada máis. Moitas grazas, pois, se a miña palabra non vale moito, o importante é que encima da mesa había un proxecto. E poidose debatir, e poido velo, e poido facer as suxerencias que quiso antes da súa presentación en xaneiro. Co cal é o importante. Señor Valela, o proxecto como mínimo partiu da súa parte. Además, vostede levaba a Concellería de Urbanismo, co cal tería unha relación. Vostede levaba todo. Entón, como mínimo, o proxecto cando naceu da súa parte. Polo tanto, como mínimo, vostede socializa comigo nesta situación. Pasamos á votación, de acordo? Votos a favor da, vou ler o punto completamente, votos a favor da renuncia á obra do acondicionamento do Parque do Areal incluída no POUS 2022, votos en contra e abstencións. Ben, sen máis puntos na orden do día, procedemos a levantar a sesión. Moitas gracias a todos por asistir.